5 maiorías absolutas. Non só foi o primeiro que tuvo unha maioría absoluta, 5 maiorías absolutas. E iso, ni máis ni menos, é o reconocimiento máximo que un pobo pode facer a unha persona. E transformou este concepto. Eu pensaba estes días e decía, cando botaba a vista atrás, e decía, Ribeira é a capital de Barbanza. E se é a capital de Barbanza é por 4 cuestións importantísimas que centran o que é a vida da comarca en este pobo. A delegación da Hacienda, o que é o hospital, o que son os xuzgados e o que é a titulación náutico-pesqueira. Pois ben, 3 desos símbolos de capitalidade chegaron a este pueblo pola obra e polas xestións de José Luis. Por lo tanto, para min é unha grandísima responsabilidade. E despois é unha grandísima responsabilidade para o meu pobo. Eu ao meu pobo non lle quero fallar. Desde que me dedico á política, toda a miña formación foi dedicada á planificación local, a cursos e máster para a xente máis desfavorecida, e precisamente esos van a ser os eixes do que creo que a miña labor pode incidir positivamente no pueblo. Eu non teño máis que decir, eu simplemente decirlle a este pueblo que podemos facerlle un gran homenaxe a este símbolo do ribeirismo que é José Luis Torres Colomé. E ese homenaxe é ni máis ni menos un triunfo histórico que os ribeirenses, os que lle votaron, os que sempre tuveron no seu voto o pensamento de apoiar a José Luis, e todos aqueles que non nos votaron, que teñen a oportunidade de facerlle ese gran homenaxe cun triunfo histórico que sea o do reconocimiento ao cariño que lle temos e o reconocimiento ao que tamén queremos seguir facendo por Ribeira. É o que tiña que decir. Moitas gracias a todos.